A pesar de que Rianxo non é un dos concellos da zona con peores rexistros nesta nova ola da pandemia, a suba de casos tamén preocupa o concello. O alcalde Adolfo Muiños manda unha mensaxe de responsabilidade aos veciños e pide que se sigan cumprindo as medidas sanitarias para evitar así o incremento de casos no municipio. Pese a que neste momento estamos nunha situación de nivel baixo, por tanto, con escasas limitacións ou polo menos non máis limitacións das que tiñamos no ámbito da hostelería, da restauración ou das actividades colectivas, pois sí que vemos con preocupación que está acontecendo, temerosos de que iso poida repercutir de alguma maneira en días ou semanas vindeiras no noso concello. Segundo ela, a situación pode empeorar en calquera momento, coñecedor da relación que manteñen os distintos concellos da zona. Sabemos que non hai fronteiras e o que está pasando en calqueira dos concellos de Barbanza, Arousa, mesmo incluso do outro lado da ría, no Salnés, preocúpanos. As relacións son moitas, a nivel de encontros familiares, a nivel de celebracións, a nivel de festividades, a nivel laboral. Entón, calqueira movimento que se dá nos outros lados, pois, de alguma maneira vai repercutir en Rianxo necesariamente. Muiños sinala ademais que calquera paso atrás significaría tamén un golpe definitivo para a hostelería e o comercio local. De aí que faga un chamamento á responsabilidade e á prudencia. Para a hostelería é moi importante, ademais, que axudemos tamén a manter ese tono de disciplina no que é o uso das máscaras e o mantemento dos grupos, porque eles tamén están nunhas semanas decisivas para a súa economía. Por lo tanto, tamén é unha maneira de apoiar, se temos que ir a un bar, a un restaurante ou a un lugar onde haxa máis persoas, pois que manteñamos unha certa coherencia co que vimos facendo nestes últimos tempos, porque tamén vamos a axudar ao comerciante local, a hostelería local, a manter esa actividade que é moi importante nestas alturas do ano.